O narcisismo cultural, que eu oínllo por aí, non? A varios psicólogos que sigo en YouTube, é tan real, porque se basea nun discurso social de, de eu, non? E todas estas cousas que eu uso a veces de risa, non? Gente que me aporte, sabes? É dicir, ese individualismo, ao final é a forma amable de chamarlle ao narcisismo cultural. A idea que parte non da sociedade, todo este japismo, tes que poder soa, tes que... Aí, que digo eu sempre, que non é unha cousa, digamos, na que alguén está aí decidindo que sexa así, senón que unha cousa leva a outra, non? O sistema necesítanos isoladas do resto. A persoa isolada que o faen por sí, non? Traballa máis, é máis produtiva e consume máis, porque se ti precisas, queres, desexas sair do traballo porque queres estar ca túa familia, porque queres desfrutar o teu tempo, ti non queres facer horas extras, ti non queres este traballo que require que lle botes moitas horas. Se ti, na saída do traballo, tes que enfrontarte, non? A esa túa soidade, hostia, ti ves iso e buscas o sentido, por iso eu digo que o traballo é unha religión, porque é buscar o sentido da túa vida niso. Eu todos os días érgome, vou alí, gústame o meu traballo, voume realizar, busco, non? O sentido en todo iso. Daquela, desde a idea de Freud, non? Do narcisismo da crianza, que é o único narcisismo san. É dicir, a crianza, desde ese punto da supervivencia, non? Onde é pura emoción, precisa ese narcisismo, precisa berrar, precisa reclamar, porque senón morre. Que pasa? Que isto, na vida adulta, é un trastorno. É dicir, ao final, a persoa narcisista ten un trastorno. É o que digo eu sempre, non pode haber tantos psicópatas. Porque agora atopas estes comportamentos case en todas as túas relacións. Non? Onde a persoa claramente está como a unha somesuja, sacando de ti. Está todo o tempo tendo comportamentos para que ti o valides, o engrandezas, case que precisa da túa presenza. E ao mesmo tempo, claro, todos estes comportamentos acaban botándote fora. Que pasa? Que cando isto empeza a dominar moito en todos, produces esa toxicidade que digo eu, esas relacións onde eu quero e a outra persoa quere, estamos aí nun tira, dalle, sí? Case entre as formas humanas de defensa, as dúas principais, son o ataque e a fuxida. Cando ti estás cara a unha ameaza, ti vas, se tes por onde fuxir, vas fuxir, e senón vas atacar. Daquela, nun punto así de non ameaza, quer dizer, non te van matar a persoa, a toxicidade é iso, moverte entre a fuxida e o ataque. Que é isto que digo eu. A persoa de repente marcha, porque as amizades hoxe son así, como que de repente parece que non importas, que te ignora, pero despois volve, sí? Fai como unha pequena agresión moral, é dicir, a agresión moral, ou seja, o ataque á túa dignidade, hoxe eu creo que é algo superhabitual.
para ver que ti estás aí, para que ti reacciones e ti ataques. E así ten sempre a desculpa para fuxir. É que me fixeches, é que... Hostia, macho, sabes? E isto é o normal. E por iso, como vai haber saúde mental? Que isto é a xente vivindo nun punto de ansiedade que está por riba do saudável, non? Sí, é como unha pequena persecución e fuxida seguida nos vínculos. É totalmente insán, sí? Eric Fromm dicía que aquela persoa, non? Que entra en depresión, en enfermidade, moitas veces é a persoa máis san no sentido que está moito máis conectada co seu humano. E aquí, que eu vino hai pouco, está, é dicir, o ser humano ten a fuxida e o ataque para protexerse do perigo. E logo hai outra opción, non? Que sería a da quietude, que digo eu, que sería a de non facer nada, é dicir, ese bloqueo, iso que moitas veces a alguén lle pasou algo onde se viu en perigo e di, non souben que facer. Pero en sí é unha reacción humana, o bloqueo, que eu digo esa quietude. A quietude, para dicilo desde un punto de vista casi bonito, non? E a quietude tamén é o que se asocia coa depresión, que o vin eu ou lín por algún sitio, non? Que fai a depresión? A depresión fai que ti te encerres. A depresión é esa quietude. Daquela, non hai saúde mental, porque no vai e ben, se a ti atacar non che sirve. Defenderte non che sirve, o sea, a fuxida non che sirve. É dicir, a túa defensa non está sendo válida, hai un momento no que ti paras, é dicir, bloqueas. E isto sería a depresión. Daquela, é fácil entender que non hai saúde mental nestas dinámicas. A persoa que está entre a fuxida e o ataque está nos niveis de ansiedade, que é un trastorno de ansiedade. O trastorno de ansiedade xeralizada é isto. É aquela persoa que xa di que nin fuxir, nin atacar, pode entrar en depresión. E isto pasa incluso no traballo. Eu necesito traballar para sobrevivir económicamente, non teño opción de fuxir, non podo atacar, non? Porque que fago no traballo? Chego ali e monto un pifostio, un día, 2, 3. Pero isto ademais ponte na posibilidade que che digan, veña, va. Pois aquela entra en depresión, entra un pouco nesa indefensión aprendida, non? Dicir, como ninguna das cousas funciona, eu creo que aquí podíamos explicar o problema de saúde mental xeral que hai hoxe. Se o levas ou sexa, a un vínculo, non? Ti colles agora un vínculo para facer a teoría do que pasa na sociedade e dis, eu agora unha persoa, vale, conectamos, todo está ben. A persoa, ou xa as persoas viven con isto que dixo eu de protéxete das demais persoas. É dicir, vivimos ca idea de que as outras persoas son unha ameaza. Así que hai un momento que a persoa vai estar, pois eso, fuxe, volve, ataca. Fuxe, eu persigo, ataca. É dicir, unha relación tóxica, de calquera tipo. Como tens que xestionar, según eu, que podo ser unha ninguén, pero entre o que leo, o nivel de divulgación que temos hoxe na rede, ou seja, vou facendo a quietude. Sí? Aquí a quietude é a túa salvación. Se ti, ademais, fixeches todo este traballo e decides estar na vida con amor, con bondade,
sí? Que é inseparable, e ti agora está esta persoa aquí, ti quereslle, e a persoa empeza a, por exemplo, fuxe de ti, porque te viu como unha ameaza, vale? Ti quedas aí. Isto tampouco é moi favorable para a saúde mental, porque ti quedas aí, pero é o que digo eu, quedas aquí enfrontando as túas feridas. É dicir, o abandono e o rexeitamento, que son as dúas feridas de infancia máis potentes, que hoxe falase moito, desde a teoría dos apegos, destas feridas. E falase moito, porque as estamos enfrontando todo o tempo, nestas dinámicas. A persoa fuxe e ti tes que quedar. Este é o auténtico protexerte. Tes que un pouco quedar aí, non fago nada. A persoa atácate e ti tes que tamén, esa quietude, manterte. Non responder ao ataque. Que pasa se eu respondo ao ataque? Aparte do simple, entrar na toxicidade. Se eu respondo ao ataque, a persoa tamén ten unha excusa, non? É un dicir, de alguna forma xustifica que ti és un perigo. Daquela, para defender a túa dignidade, ti non debes atacar e non debes entrar nestas dinámicas da fuxida. Isto sería, pero un nivel de estoicismo, que hoxe falase de todo isto, pero despois aplícase para xustificar, en realidade. Estoicismo non é marcho porque creo que esta persoa. O estoicismo sería cando, de verdade, hai un ataque, non ter esa reacción. E o estoicismo non é isto que che asude todo. Aquí, sí, nese momento de asento, de dicir, non vou reaccionar, aquí hai dor. Aquí hai ese enfrontar as feridas. E isto conectaría moi ben con Jung. Este abrazar a túa sombra. Sobrevivir a unha sociedade tan cruel, onde os vínculos non chegan a ser vínculos, non? É dicir, onde as interaccións te poñen de cara ás feridas e consisten en ciclos de fuxida e ataque. Como que non hai un momento de sosego e paz. As persoas estamos vendo esa sombra, non? Ese arquetipo da sombra que diría Jung, todo aquilo que está en nós e non enfrontamos, estamos nos poñendo de cara a cada pouco. E aquí terías que facer o traballo de enfrontar a túa sombra. E aquí, unha vez máis, a quietude. Saír daí, entrar neso estado casi de depresión, no que entras naturalmente, é dicir, ti humanamente estás programada para fuxir, atacar ou bloquear. Entrando nese estado de depresión, poderías facer o traballo de enfrontar a túa sombra, de mirar as túas feridas, aceptalas e seguir adiante. E esta sería a única forma de que poideses casi reproducir esa historia do japismo de soa. Soa estou ben. Eu podo coidar de min. Eu valídome. Eu non preciso a validación externa. Eu non preciso o recoñecemento externo. Porque me vou validar eu. Porque me vou recoñecer eu. E isto estaría moi relacionado co tema da crianza interior.
E aquí, cando enfrontas estas feridas da infancia, estas feridas humanas que todos temos, onde ti maduras. E maduras nesa parte racional e coidas da túa crianza interior. E tes ese diálogo con ela, na que dis, eu voute coidar eu, imos estar ben, non che vai pasar nada, porque nós non vivimos na selva, perder as demais persoas e emocionalmente enfrontarnos á morte, pero nós non imos morrer. E como lle explicamos nós ao cerebro emocional que non imos morrer? Co raciocinio. Ca adulta que somos, atendemos a esa crianza. E ata fisiolóxicamente é así, porque o cerebro emocional é pequeniño, está rodeado dese outro cerebro complexo, e talmente a crianza interior, incluso fisiolóxicamente, é bonito, porque como que está aí, e nós podemos coidala. Isto é a única maneira. E daquela é moi poderoso. Faite moi poderosa comprender que ese cerebro reptiliano que está aí é unha crianza e reacciona como a crianza. E ese outro cerebro espectacular que temos, a min sempre me gustou, ou seja, a neurociencia sempre me fascinou, esa máquina que temos aí pode protexer e coidar a ese outro pequeniño cerebro que é tan humano, pero tan, é dicir, que se enfronta, non? Ao peor, a eses medos. É bonito, e podelo romantizar, e ao romantizalo, tamén te conecta máis, non? Eu creo que che permite sentir esa autocompaixón, esa cousa bonita na que dis, eu voute coidar. Ser vulnerable faite moi poderosa. Asumir isto, que ti és vulnerable e que vas enfrontar todas estas feridas e que te vas sentir como a crianza, que vas poñerte de cara aos medos máis humanos, o medo á soidade, que non deixa de ser medo á morte. Isto faite poderosa porque ti xa non entras nesas relacións tóxicas que son crianzas contra crianzas. Aquí poderíamos usar que está tan deturpada o significado de empoderarte, ou seja, ti faste poderosa, porque a miña crianza eu coidoa e protéxoa de todos vós, sen atacarvos, sen fuxir de vós, senón que saio aí, crianza e adulta, en perfecto equilibrio. É poderosísimo, é poderoso e é bonito. É bonito. É doloroso enfrontar as feridas. Isto que teño por aí un vídeo en TikTok, creo que o teño, sobre o ghosting. É dicir, vivimos nese mundo onde as outras persoas nos agreden no noso absoluto. Non importas nada. Ou seja, donde non se nos dá unha explicación a veces para rexeitarnos. Rexeitote porque ti dixeches isto, pensas isto e eu non concordo, senón rexeitote no teu absoluto. E iso ponte de cara a cuestionar a túa existencia. Ou seja, a cuestionarte no todo. E aí enfrontas a sombra. Isto eu podería explicar, que non ten moita máis explicación que esta, o abrazar a sombra. Require de retirarte
de casi ese estado de depresión que se produce de forma natural, en vez de loitar contra ele, sair, buscar outras persoas que te validen e que tal, ti quedarías aí. E desde o punto de vista de Jung, ¿no? De abrazar a sombra, ti comezarías a brillar. E só aquelas outras persoas que en maior ou menor medida tamén abrazaron a súa sombra ou están de cara a ela, poderían ver isto en ti. E son esas persoas. Desde esa forma de expresalo de Jung, case máxica, pero tamén moi romántica, atraerías as persoas correctas porque poderían ver isto en ti. A ver, é máis, hai formas de racionalizalo, pero é moi real. E cando ti entras en ese estado case de depresión e non respondes aos ataques, non corres ante a fuxida dos demais, tamén pos a esas persoas cara á súa sombra. Esa túa inacción pon as outras persoas cara á súa sombra. E eu vexo, por exemplo, no traballo, cando non reaccionas, que se dá moitísimo estas toxicidades, cando ti non reaccionas, deixas a persoa de cara a como che falou ou ao que fixo. Sabes? Eu teño un caso moi claro que me pasou no chollo, que foi facer unha pregunta o segundo día que estou nun centro, que se me responda mal, de tal forma que nin se me aclara a dúbida, nin se me deixa un pé, pois o mellor diso, o mellor non se me entendiu. E eu quedei como aí de pé mirando a persoa e dei a volta. Se ti a esta persoa lle preguntas que che pasou con Eva, tería que dicir, Eva preguntou isto, eu respondín estoutro, que foi, non sei se irrespetuoso, pero sí con moi pouca educación. Tería que dicir iso, todo o que pasou foi iso. E isto como un exemplo moi pequeno, en calquera interacción, onde a persoa te ataca ou fuxe ou non se move nestas defensas humanas, a túa inacción, esta quietude, deixa a persoa de cara á súa sombra, de cara ao que fixo. E esta quizás sexa a única forma san de reaccionar ante todas estas dinámicas que estamos vendo, que son auténticas agresións emocionais que non se fan dunha forma intencional de agredir, senón que se fan na normalización desta toxicidade, deste narcisismo cultural. Totalmente normalizado isto. Toda unha teoría que está aí, non? Que moitas persoas dixeron estas cousas. E que eu fun pensando, entrelazando, e con coñecementos que teño de teorías, Freud, Nietzsche, que falar de Nietzsche, Jung, que creo que era un home tan erudito, non? Que explicou tan ben isto. E unha ten que topar unha forma de estar nun contexto social narcisista cruel, onde somos unhas persoas contra as outras sendo cruéis e pois unha ten que atopar unha forma de estar aí e estar ben, non adaptándose a esas dinámicas, senón pois moitas veces retirándose e isto é superpoderoso. Sí. É complicado estar con amor, bondade, a bondade como
o estado máis elevado do amor, como ser ti amor, non? Esa bondade, e esas cousas que empezan a verse por aí, non? O amor é revolucionario, o amor é o novo punk. Sí, a bondade é revolucionaria, o non agredir, o non responder, e todo iso é unha auténtica revolución humana que ti fas desde aí. Por iso eu digo activista do cotiá. Decidir cada día, non? Ser diferente. Ser diferente, ubicarte na bondade, no respecto, non responder a estas dinámicas para ser diferente e protexer realmente a túa dignidade desde aí.